caixa, monrisa, centolas, emoción. Entra aquí feliz para xantar, cando teñas fame de verdad. Danche pratos combinados sen igual, con receita moi secreta e singular. Danche pratos combinados pra soñar, os valdrocas que pasan por este bar. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. Os zapatos piden medias, as medias piden zapatos, as raparigas bonitas piden camareiros guapos. Laria, laria. Sabe por que os piden? Porque non os hai. Será que non buscan ben? Non atopan camareiros guapos, pero creo que se conforman con que estean calados. Piraña, se as clientas veñan a este bar é precisamente polo meu encanto. Hola. Bos días, señora farmacéutica. Mónica, un café con café ou un croissant. Que Miro non lle poña man, se pode ser. O seu encanto é fundamental neste negocio, xefe. Pois claro que sí, gracias a min saímos en todas as revistas. Así, nas de deportes de risco. Va. Café con café, non prefires un almorzo fresquiño e lixeiro? É algo novo. Vai ser que non. Chámase almorzo de primavera. Saqueino daqui, muller. Non sei se estás tan desconfiada. Sí, seguro. Segurísimo. Como as mulleres sempre andades a coller receitas das revistas, dixen, vou facer o mesmo. É que leva? Ui, está cheo de vitaminas. Eche unha ensalada de froitas naturais con canela, menta e un chorriño de zume. Non soa mal. Parece que ten poucas calorías. A un disco de Beethoven pasa o mesmo, Mariana. Non soa mal e ten poucas calorías, pero non se come. Non sei se é robuda, muller. A ver, Miro, ponme un almorzo de primavera. Aí estás ti. Non é que teña que adelgazar, é por coidarme simplemente. Pois claro que non. Ti és unha muller real, contenta co seu corpo. Non se trata de ser un berbequí. Dice manequín, xe. Va. Anda, pásame unha copa desas, que lle vou poñer o almorzo a gorda esa. Vostede aprendeu relacións públicas con Javier Clemente ou con Luis Aragonés? Con eses principiantes. Eu teño escola propia. Aquí ten. Estupendo. Agora poñoche as froitas e a comer. Seguro que a sacaches desa revista? Segurísimo. Non lle saquei nin as comas. Aí tes. A piña, kiwi, laranxa, plátano, pera. Xa che dixen que era unha receita sacada desta revista, con todos os ingredientes. Vaya, a pera non está enteira. Mónica, quen comeu un cacho de pera? Pero ti crees que vou comer eu os papelachos? Non o digas como ese papel non alimentase. Tenche moita febra, Ademais, ti por 4 euros que queres, Un plátano de verdade. Isto é un escándalo, Pereira. Que pasa aquí, Miro? Nada. Xa sabe lo repugnante que é esta muller. Como foi á universidade, pensa que os demais non sabemos facer un almorzo. Miro... Por certo, hoxe vasme deixar sacar uns cartiños da caixa. Quero saber que pasa aquí. Non me cambies de tema cando che convén. Que pasou, Mariana? Coa xente sen sentidiño xa se sabe. Únicamente hai aquí xente sen sentidiño, e logo eu non conto. Ti é o campeón dos tarambainas. Mira, sácalle isto de diante a Mariana, anda. E logo non lo pensas tomar? Non. Cobarde. E ponlle un café con café. É que non sexa recortado de ningunha revista. Vos queredelo todo, me cajo no colesterol. Claro, como vos deron todos os caprichiños cando erades nenas. Fixeches algo a nena pro recreo? Sí, un sangue vegetal. Eu prefería chocolate. As verduras levan máis vitaminas, con guito. E a isto que ti lle chamas un sándwich vegetal? Se cadra puxen unha folla demasiado grande, non? Será animal. Non é animal, é vegetal. Referíame a vostede, xefe. Se pensas que me insultas chamándome animal, vas de cu. Todos descendemos do mono. Sí, pero uns máis que outros. E vostede descende do mandril en caída libre e sen paracaídas. Cala, lercha. Cala ti. Como se che ocorre unha cousa así? Pois mira, case non tive que pensar. Eu son así, rápido, con moita chispa. Eu teño a cabeza chea de ideas, me cajo no mundo. Pero ti que dis, pulga, porque falas como a un chimpancé? Será que está imitando algún pastrán? É bastante ben, por certo. Será? Pois deberías imitar a alguén con máis sentidiño, musaraña. O caso non lle dar mérito que eu fago as colopendas. Iso é o que din todos os trapalleiros. Ala, ao cole. Miro, tráeme un café, anda.
Ti non interrompas e espera, pixiñas. Ademais, o café ponte moi nervioso. Veña, que non teño todo o día. Ves como te pon moi nervioso? Ainda non o tomaches e xa estás protestando. Nos imos o importante. Xa che dixen que necesitaba uns cartiños. Se cadra o momento dese aumento que me prometiches. Tranquilo, eu sempre cumpro o que prometo. De momento vai gañar ese aumento atendendo na terraza. Se o gaño traballando, así non ten gracia. Veña, que tes a tuto esperando. Ui, que carallo. Todo o día poñendo cafés me cago no butano. Nin que isto fose un bar. Esta criatura temos madeira de actriz. Aprendería de min. Todo o mundo di que son bastante actor. Que é bastante atroz, xefe. Diferenzas de matiz. Por aquí. E así fan 20. Vale, graciñas. Oes, pixiñas. Sí. Por que garda os cartos nesa queixiña tan agochada? A ver, esta é a caixa A. E esta é a caixa B. Xa entendo. A caixa B que temos todos os empresarios. Diso nada. Defraudar a facenda é delito. Será, pero que nos fan eles a nós é un crime. É unha caixa anticuras. Anticuras. Para que Don Nicanor non vexa o que teño. Como sempre anda por aquí axexado disposto a pedir. Ai, é certo. O panarras do cura é máis pesado que a fame. Cando menos o esperas, xa te está atracando. Todo consiste en estar preparado, ter un pouco de man esquerda. Home, eu para dar unhas boas lavazadas prefiro a direita. Quero dicir, ter un pouco de psicoloxía, Valdreu. A mí xa non me colle por sorpresa, Só hai que ver a cara que trae. Que cara? Ten dúas caras de pedir. Unha é cando ven feliz e di: "Oh, bos días, que bonito día nos regala o Señor, canto me alegra verte." Perigo. E a outra? Ai, señor, señor, que vida tan dura nos manda. Ai, ates, se cando ven feliz é perigoso, cando ven así é mortífero. Xa entendo. Pois el ten dúas caras de pedir. Eu teño 1000 maneiras de dicir que non. Cantos traballiños, cantas preocupacións. Bos días. Bos días. Algún problemiña, padre? Oh, tanto se me nota. Perdón, o que menos desexaba era chamar a atención. Xa. Eu pretendía cargar só coa miña cruz, discretamente, sen darlle a lata a ningunha vítima. Quero dicir, parroquiano. Pero claro, agora vos quereredes saber que me preocupa tanto. No. Ser curioso é un defeuto moi feo. Sei que non o facedes por curiosidade. Dúas almas solidarias como a vos que o que queredes é axudar. A ver, que? Algo terrible, tutiño. A voz de Deus xa non se escoita na parroquia. É iso. Volveronse xordos todos. Peor aínda. Fixeronse ateos. Peor. Un problema na megafonía. E logo, o noso señor pode resucitar os mortos e non pode curarse da fonía. Que pasou? Estudou o libro de medicina polo final? Será serexe. Falo dun problema no equipo de megafonía, o micro e todo iso, home. Ah, e logo que lle pasou? Escangallouse de tan bello que estaba. Pois terá que levar a voz. Pero eu teño pouca voz, tutiño. Imagino que pode ser aturar o sermón da carta de San Paulo aos tesalonicenses cun curiña como a min, con esta voz. Isto é criminal. Por iso, se non poño o amplificador a tope, o público queda dormindo. As devotas. Pero claro, a xente... Que pasa coa xente? Pois que xa non colabora, entendes, tutiño? Ui, para non ter micrófono enténdeselle todo de medo, padre. Non sei a que te refires. Que nós tamén temos moita psicopatía. Psicoloxía. Iso. É que sempre está vostede igual, Home, claro, co meu traxe gris, a miña bondade, a miña modestia... Digo que sempre está pedindo, padre. Nunca. Eu espero que o noso señor me poña no camiño unha alma bondadosa. Ou dúas, que me dean uns euriños. Pero pedir, nunca. Xa. Home, se vos queredes que vos pida, se tedes esa ilusión... A ver, home, a ver. Pois se non ten micrófono ni megafonía, haberá que colaborar logo. Gracias, tutiño. Moi ben. Aí ten, padre. Caramelos de menta. Claro, así mentres non merco o amplificador, polo menos non lle doerá a gorxa. Pero tuto... Non me deas gracias, padre, non me deas gracias. Estamos aquí para colaborar. E ti, miro? A ver, miña xoia, eu con tal de non aturalo estou disposto a frouxar. En serio? En serio. Afrouxo o cinto e encárgome de que cobre ben cobrado, se iso que está buscando, O tentote herexe, pite cantropus. Onde vai? Non se preocupe. Se me vai a man, vai vostede direito ao ceo. Que vergoña.
estes curas de agora non están dispostos ao colirio. O martirio. Iso. Este barrio cada día está máis perigoso. Pásalle algo, padre. O filisteo de Miro queríame matar a paus. Non lle teña medo, home, que Miro é todo bla bla bla. Medo eu. Non, mulleriña, eu non che son ningún cagainas. Ten en conta que fun de misioneiro a terras de caníbales. Medo, eu. Fan falla moitos miros para asustarme a min. Que reverencio. Quere cobrar ou non quere? Non te me achegues. Que pasou, don Nicanor? Que eu só lle pedín uns cartiños para un equipo de son para a parroquia e puxese todo desaforado. Explícame iso, Miro. Desaforado. Eu violencia só emprego a xusta. A xusta para matalo. Ainda diría máis, odio chegar ás mans. Eu son máis de veleno, pero se me provocan... Anda, recolles a mesa e deixa de esbardallar. E vostede, padre, sempre igual. Tens razón, xa non sei para que asalto. Quero dicir, para que solicito a colaboración de Miro ou de Tuto. Iso digo eu. Por sorte, as mulleres sodes distintas. Tan solidarias, tan xenerosas, tan sensibles. Eu creo que exaxera, padre. Ui, aínda por riba modesta. Non, se non yo dicimos por modestia. Dicimos yo porque non pensamos soltar ni medio euro. Que? Ti oíches eso, limpiña, oi. Ui, a min tampouco me mire, padre? Que dis? Que non. Estarás de broma. Non lle podo andar soltando cartos todos os días. Total, valos gastar nalgunha atrapallada. Vou nos gastar nun equipo de son probar. Eu tamén necesito un. Un equipo aquí. Sí, micrófonos, amplificador, altofalantes. Iso é precisamente o que necesito eu, pero ti para que o queres? Para que me entenda a primeira cando lle digan non. Mónica, guapiña, en ti podo confiar, verdade? Por suposto. Ai, graciñas. Pode confiar en que non vou picar. Xa llo dixen. Xa ver, Raqueliña, non te metas monxa. Este negocio non che ten futuro. Non, quero dicir que... Tranqui, tío, eu vou estudar para dedicarme a outra cousa. Que riquiña, verdade, padre? E que vas facer cando sexas grande como a min? Fala dieta, supoño. Cala, pastrán. Ainda é cedo para saber que vai ser de maior? Sí, ainda ten que aprobar o examen de mañá. E de que? De inglés na escola de idiomas. E ti para que queres saber idiomas, Conguito? Os idiomas son importantes, Valdrocas. En un bar tamén para atender os turistas. Pero para iso xa estou eu aquí. Eu leo alemán, francés, inglés, italiano. Ti entendes eses idiomas? Entender. Ademais de lelos, hai que entendelos. Eu marcho. Aquí te a medicina da señora Carmen. Gracias, Mariana. Xa oíches, Miro. Despois levas a aldea. E por que non lle pides a algún pastante eses que non fan nada en todo o día? Para que traballe algo. É o que acabo de facer. Non te preocupes, xa ya levo eu. Seguro, padre. Claro, muller, se a señora Carmen precisa algo, aquí estou. E de paso, doulle un pequeno atraco. Como? Que abrazo, doulle un abrazo. Ala, neniña, xa te deixo no cole. Miro, dalle os cartos a Raquel para que coma algo no recreo. En vez de comer cartos non sería máis barato que comes un bocata? Miro. Vale. A ver, piollo. Aquí tes. E non te emborraches, Ai. Amor, nació de ti, nació de mí. Bos días. Hola. Papá, teño un anuncio solemne que facerche. A partir de hoxe, a túa filla empeza unha nova vida. Esa nova vida non será máis cara. Non, todo o contrario. Acabouse de vivir dos teus cartos. E logo de que vas vivir? Pois do meu traballo berberecho. Pensas atracar gasolineiras? Falo en serio. Vou empezar un choi a media xornada para ir gañando uns cartiños para os meus gastos. Vaya, pois alégrome. A ver se madura, se esquece os titiriteiros. E onde vas traballar? Nunha oficina? Nun despacho de economistas? Non. De secretaria? De azafata de congreso? Vou dar clases de interpretación cunha amiga. Oh. Queremos descubrir novos talentos. Talentos? Aínda non atopache o teu por ningún lado e queres descubrir o dos demais. Cala, carracha. Estarás contento, non? Non podes buscar algo que non teña nada que ver cas vedetes e cos titiriteiros? Pero, papá, si non terei que coller chos cartos, nin que pedir chos cando queira ir ao cine... E onde pensas dar esas clases? Pois... nun local que vai abrir. En fin, o importante é que aprendas a gañar os cartos. Gracias, papaiño. Sabía que sería xeneroso. De nada. Gracias por qué? Como que xeneroso? Home, o local non se vai abrir só. Necesitamos unha axudiña. Digamos, 6.000 euros para empezar. Vouche facer unha proposta diferente. Digamos, 0 euros, por exemplo. Como? Pero,
Nin pero nin pera. Así que, papaiño, acabouse o de vivir dos teus cartos. Ademais anda cos exames. Exactamente. A estudar e nada de trapalladas. Ai. Moitas gracias, Parrulo. A ti o futuro do teatro importa chumpito, non si? Sí, Podías non darme a razón cando quero discutir contigo. tes razón. Ui. Vaya cabras ten aquí, señora Carme. Sí, pero non hai que nas atenda. Iso sí, para comer o queixo, apúntanse todos. Ai, a xente é moi aproveitada. Sí, xa, pero iso non ten remedio. Xa, mire que lle digo. Vai ser mellor facer ese cabrito ao espeto antes de que lle veñan comer os aproveitados, claro. Ese é moito para vostede, que non lle dé apuro avisarme. Para ese cabrito teño eu outros plans. Esa é a miña medicina. Ai, sí, perdoe, muller, con tantas preocupacións xa non me lembraba. Preocupacións? Sí, mulleriña, sí. Quedeis en megafonía na parroquia. E non crea que a xente colabora, É como non mo dixo antes. Voulle dar algo agora mesmo, ouro puro. Ouro? Sí, a min sóbrame, non se preocupe. Vaya, señora Carme, non sabía que tiña xoias da familia guardadas. Aquí ten. Isto é mel. Claro, é logo que esperaba. Lea a etiqueta, lea. O mel é ouro puro e natural. Suaviza a gorxa e as vías respiratorias. Estupendo. Agora que vou ter que forzar a voz. Claro. Habitante de Lugo. Adelmiro. Oh, non colle. Pois non collerá, pero eu coñezo un. Calquera se fía do que din os xornais. Miro, hai que limpar os lavabos, así que xa sabes. Haberá que buscar un deses que non dan pancada en todo o día para que o faga. Xusto o que estaba pensando eu, algún inútil. Xa oíches, Marajota. Acabouse de estar todo o día atendendo o bar, pelando patacas, lavando a louza, todo para non ter que traballar. Aquí o único que non fai nada útil é vostede. Anda, cala, a ver se remato isto para ir xogar a petanca. E que alguén colle ese teléfono, que non o vou facer todo eu. Xa falaremos. Sí? Hola, son Carme. Ai, hola, señora Carme. Levo yo padre Nicanor a medicina? Sí, acaba de marchar. E como non mandaches a Miro? Non lle quixo ir. E non te esquezas do meu aumento. Miro, está tu nai o teléfono. Pois dille que non interrompa. Xa sabes que me prometiches. Sí, perdoe, señora Carme. É que teño a Miro pedíndome un aumento. Prometinllo. Eu sempre cumpro o que prometo. Por certo, como llevais asuntiño que ten por aí pendente? Moi ben. Falaches con Paspallás? A ver se yo comento cando veña. E canto me vas a aumentar? Un 10% polo menos, non? Sí, pero agora déixame. Señora Carme, subo a sala para que falemos en interrupcións. Subo cando a ti para que ninguén te moleste. Non, gracias, Miriño. Me cago sí, no mundo. dígame. Sí. Bos días, cuñado. Bos días, Antonciño. E tanta euforia? É que só faltan 3 días pro sábado. E que pasa o sábado? Pois que o sábado xa non faltará ningún día para que sexa sábado. E logo din que o parvo son eu. Digo que vai pasar para que reine esta alegría. É o Día Mundial do Chimpancé? Se cadra, temos plans para pasar a fin de semana e non como outras que van quedar na casa. A que si, Miro? Exactamente, la verca. Antón e máis eu marchamos de vacacións. Para descansar de tanto traballo. Para que o saibas, Mónica, imos ir ao Campo do Oso, provincia de Lugo, para gozar da rapa das bestas. Xa sabes, baixan os cabalos do monte para cortarlle las crinas. Pois eu creo que vos favorece máis o pelo longo. Ui, que risa, que escacho. O que fai envexa. Envexa eu. Non disimules la cartona. Ben que che gustaría estar 2 días nunha casa de turismo rural con todas as comodidades. Mónica, piscina, paseos a cabalo, viños de Amandi, a mellor carne do mundo. O que merecen 2 turistas como a nós. Ser a turistas. Queres parar de beatificarme? Rectificarme. Ui, que carallo. O importante, Mónica, é que ti todo iso non o vas nin cheirar.
Xa. E todo ese luxo asiático, como o pensades pagar? Pois contamos cuns ingresos extra. Está todo previsto. Seguro, no Código Penal. Que vai ser? Unha estafa, un atraco, un secuestro? Oh, carallo, pasa de estar lercha, cuñado. Sí, a palabras de tolas, orellas xordas. Vostedes sí, porque non as lava? Pasa de tratar a vela, cuñado, morre coa envexa. É verdade, é xente da purrela. Imos falar con Tuto. El entende estas cousas de chiribitas. Sibaritas. Malos días. E iso que ti non tiveches capturar a Pereira? Peor aínda, tiven capturar o meu pai. Que pasou esta vez? Non entende nada de arte. Agora discutides sobre Goya e Picasso polas mañás? Non, de arte dramática. Quero montar unha academia para actores novos e meu pai di que é unha atrapallada. E non é unha atrapallada? Non, é un negocio. Pois é un negocio, presenta os números, fai contas con el, explica os gastos e os beneficios. Que beneficios? Terá os beneficios a cambio dos seus cartos. Mónica, ti ás veces non sei de que lado estás, Muller, sendo unha estudante de económicas, o mínimo que lle podes dicir a teu pai é como son as contas dese negocio. Se cadra tes algo de razón. Apúntalle nun papeliño os gastos e os ingresos, para que vexa que tes todo ben pensado. Sempre os malditos cartos. Dan noxo. Tes outra posibilidade. Cal? Se os cartos te dan tantos desgustos, non llos pidas. Hei de superar o meu noxo. Pauliña, escoita isto que ten moitísimas gracia. Dous mortiños de fame como estes din que van pasar unha fin de semana de luxo. Ai, sí, vai vos tocar a lotería ou que? Para que o saibas, cupletista, Olimpia xa me ten permitido un aumento. Non sabía que Olimpia bebía anís polas mañás. É a única explicación, desde logo. É un aumento merecido, Camándula. O único aumento que podes ter ti é un aumento de peso de comer churros. E ti, onde vas sacar os cartos, Tuto, sei que non viche no xornal, na sección de economía. Mira, saber ler. O Banco Moderno Universal anuncia un incremento dos beneficios do 147%. Carallo, pero isto é pro dono do banco, non creo que che vai a dar a ti, Sigue lendo, Paspanciño. Gutiérrez, o director xeral, avanzou que estas ganancias ían ter importantes repercusións nos salarios. Para que vexas, pelandrán. Imos ir a Rapa das Bestas ou non imos ir pa Lleirán? Vale. Vas ter un aumento, Antonciño? Un aumento non, padre, un super aumento, Aleluya, o señor atendeu as miñas súplicas. Mira, eu quería... Che, eses cartos son para ir de vacacións, E non che sería mellor ir ao ceo, pecador? E para que quer ir ao ceo? Xa vai pasar a fin de semana no paraíso. Pero eu ofrezo a vida eterna por tan só 50 euriños. E na vida eterna hai percina, paseos a cabalo, tortas de mondoñedo. Non. Pois vaya vida, non me extraña que se faga eterna. Pero así contemplades a Deus. Nos preferimos contemplar a Rapa das Bestas, así que, padre, vía. Seredes apóstatas. Eu da próstata estou perfeutamente. E se quere pedir, pídelle un aumento ao arcebispo, Pimpín. O arcebispo? Ese, eche como a virxe do puño. Non quero dicir que... Padre, non viu o que pon aquí? Que? O arcebispado tivo os millores resultados económicos da historia, Entre os xacobeos, subvencións, desgravacións, donativos, non pararon de facer cartos. Xa, home, pero eses cartos xa dixo o arcebispo que ian ser para auxiliar as parroquias que estivesen nunha situación de emerxencia. Eu estou nunha de moita emerxencia. Claro, aproveita agora, é o momento de pedir. Claro, estou salvado. Vou ver a súa ilustrísima. Xa ves, Tuto, todo o mundo ten aumento menos ti. Eu non podo ter aumento porque eu sou un empresario autónomo. Por iso nunca saberá lo que se sente, Paspanciño. Pero nós si, por iso imos ir toda fin de semana rañala por aí. Miro, que faz? Pois aquí, esperando polo aumento. Non teñes tanta presa. De momento, ou limpa os servizos ou limpa os servizos. Podes escoller. Ui, que lerio. Veña. Paciencia, cuñado. Che, eu vou recibir as boas novas de Gutiérrez. Iso. E a ti, xa che deixaremos ver as fotos. Sí, os cabalos salvaxes, os aloitadores, ese espectáculo de velo home contra a forza da natureza. Sobre todo cando tes que enfrontarte a vistés así de grande. Non so de los únicos que oídes pasar ben en contacto coa natureza, Onde vas ir ti, panarras? Ai, claro, a Tuto gustenlle as víboras. Por iso vai quedar aquí, diante do bar suizo. Eu non vou ir ao monte como un simple turista, Eu son dos que loitan corpo a corpo coas bestas, Moi ben. Tuto, esta fin de semana quedas na casa cos teus sobriños, non?
Ai, a forza da natureza. Eu son dos que loitan corpo a corpo coas bestas. Piolloso. Chao, tutiño. Que? Ti tamén podías calar a boca, eh? Que pasa? Bos días, señor Gutiérrez. Pase, Santos, pase. Quería felicitalo polos magníficos resultados. Eses beneficios son históricos, Vostede sempre tan pelota, Santos. Siga así, siga así. Para min é un placer, señor Gutiérrez. Sobre todo despois de lerlle esas declaracións sobre as repercusións nos salarios. Ai, sí, por suposto, por suposto. Con aumento de beneficios do 147%, os salarios non poden seguir igual. Estou totalmente de acordo. De canto vai ser esa repercusión salarial? Do 10%. Ah, do 10%. É vostede un fenómeno, un santo. Estoume abrandando, Santos. Debe ser cousa da idade. Pensaba recortarlle no 15, pero deixeino no 10. Xa fai vostede moi ben. Como recortarnos? Quererá dicir subirnos, non? Non, quero dicir recortarlles. Pero eu quería que falábamos dun aumento. Un aumento? Pero vostede en que mundo vive, home de Deus? Que quere levarnos dereitos ao precipicio? Cuns beneficios dun 147%, eu pensaba Sabe que... por que os beneficios son beneficios? Non. Porque non se reparten. Se os repartimos, pasan a ser gastos. Ah, sí. Ale, non me maree. Sí, señor Gutiérrez, por suposto, señor Gutiérrez. Un aumento. Hello. Que tal, Raqueliña? Very good. Tes fame? Queres comer xa? Vale. Pois en 10 minutos xa che poño o xantar. Vale. Mentres vou estudando un pouco de inglés para o exame de mañá. Ah, moi ben. Así cando veñan turistas podes facer de intérprete. Ui, de momento sei moi pouco. Hai que empezar polo básico. Os insultos e as ameazas, claro. O fundamental. You are crazy, Pereira. Que día formiga esa? Que está tolo, Pereira. Ah, xa pensaba que era algunha falta de respeto. Ocupaxeste de limpar os lavabos, Miro? Sí, pero ti aínda non me dixeches nada do meu aumento. Non teñas tanta presa. Veña, papá, que poñer 6.000 euros non é un gasto. É algo peor que un gasto, é como queimar os billetes na lareira. É un negocio. Digo cho eu que estudo económicas. Ti faz de todo menos estudar económicas, Pauliña. Non me cambies de tema. Pensas que non sei descubrir novos talentos? Exactamente. Creo que non entendiches a pregunta. Non me tolees, vou ao lavabo. Pero, papá, que somente quero que revises os... Que pasa, Paula? Meu pai que non me quere axudar a abrir unha escola de interpretación. Se queres descubrir novos talentos, aquí estou eu. Sí. Pois sí, todo o mundo di que me parece Antonio Banderas. Todo o mundo quen? Calquera. Se queres, facemos a proba. A quen lle pregunto? Escolle ti. Pousase coitelo, animal. Olimpia, ti viches como está iso? Que pasa, Pedro? Dixeche que te encargases dos lavabos. Non deixarías todo porco. Non. Oh, e isto? Nin idea. Para min que area para gatos. Que desastre. Miro, botaches area para gatos nos lavabos. Pois claro, eche moito máis práctico que limpalos todos os días. Práctico. Non che ten comparanza. Bota a area e esqueceste de limpar durante toda a semana e os clientes poden facer as súas necesidades con toda a comodidade. Pero ti és un becerro. Estás tolo ou que? Ei, se tes algunha crítica que facer, dima na cara, Se algo non aturo son as indirectas. Se algo non aturo son as indirectas. A ti por que repite lo que digo, Macareu? A ti por que repite lo que digo, Macareu? Preguntei eu primeiro, me cago no mundo. Preguntei eu primeiro, me cago no mundo. Para min que te imita, Miro. Claro, é normal, quererá ser como a min. Xa. Veña, vai recoller iso, Valdreu. A verdade é que Raquel non fai nada mal. Estaba pensando o mesmo. Que? Que é unha nena simpática e desperta. Seguro que sería unha boa actriz. Eu non quero ser actriz. Como que non, muller? Se te matriculas na miña escola... Raquel non se vai matricular porque a túa escola non vai abrir. E non enrede la nena con titiritadas. Exactamente. O que quere Raqueliña é estudar, verdade? Sí, e mañá teño un exame en inglés. Pois ala, vai estudar arriba. Xa te aviso eu cando estea a comida. Ten máis sentido a nena que a ti. A ver se aprendes dela. Veña, andando. Olimpia, xa ves, o meu aumento non é merecido, é merecidísimo. Non te preocupes, Miriño. Agora mesmo che preparo. Xa era hora. Que, Antón?
como foi ese reparto de beneficios do banco? Ben. Repartiron moi repartidos, sí. O Chechirico de Gutiérrez baixoume o 10%. E iso como pode ser? A escravitude non foi abolida, cuñado. Deixárona en 40 horas a semana. Pero ti és un coitadiño. A min Olimpia xa me confirmou o meu aumento. Aquí teño o seu, señor Pereira. Aí tes, aprende dun campión, miñoca. A ver ese sobre, a ver... Todo para ti. Canto vai aquí dentro? 300 euros? 400? E isto? Limpar a graxa da cociña, amañar a villa da bañeira, fregar a terraza. E o aumento? Telo aí. Como dixeches un aumento merecido, pensei que te referías a un aumento de traballo, miriño. Como un aumento de traballo, Marajota? Serás bruxa? Prima, é intolerable que trates así a Miro, El non é un escravo para que lle obrigues a facer todo ese chollo soiño. Ui, non te preocupes por iso, Antón. Necesitas isto, Olimpia? Señores, empecen pola terraza. Non, eu non penso fregar nunca. Eu tampouco, antes morto que fregando. Non poña la paella ao lume. Hoxe os señores van comer unha lata de alcriques. Chantaxista. Eu ainda diría máis. Isto debería ser delito. Desfilando. Olimpia, ti és unha excavadora, Excavadora non, cuñado, explotadora. Si, explotar, vai explotar calquera día. É que eu cumpro sempre o que prometo. E o aumento tiñecho prometido, Miro. Me cajo no capitalismo. Veña, con brío. Sí? Ai, hola, señora Carmen. Xa falaches con Paspallás? Ainda non lle veu polo bar. Escoitas os animais polo teléfono. Sei que estamos as dúas rodeadas de cabritos. Necesitaba topar alguén que me viñese muxir as cabras. Xa nos podía preparar un cabrito ao forno para compensar todos estes traballos, non? A señora Carme terá ideas mellores que dárvolo a vos. Outra que vai reventar. Silencio, e a fregar. Ou empezo a espetar cabritos, Ai, por aquí me Paspallá, señora Carme. Agora mesmiño falo con el. Ala, ata logo. Alucinas mandarinas. Miro a Antón traballando. Podo dicir que só vin todo neste mundo. Moi simpático, pirillas. Podemos falar un momentiño, Paspi? Non sei se poderei, porque coa impresión... Dá gusto ver xente traballadora, Ademais, a estas horas abre o apetito. Totiño, coido o apetito, non vayas comer unhas lavazadas. Non, pero se vos lo digo con admiración. Ese glamour escorrendo a fregona, esa elegancia innata. Tuto, non tes nada que facer no quiosco? Mira, vou sentar aquí para mirar, non quero perder detalle. Iso non se aprende, lévase dentro. Chámase estilo. Pois postos a limpar, a ver se acabamos limpando sangue de algún pastrán. Vale. Che. Entón, o único que teño que facer é coller a señora Carme e levála a ese sitio. Poderás. Muller, eu sempre estou encantado de axudala. E que conste que non o fago pola empanada de xouvas. Eu non falei de ningunha empanada. Non te preocupes, muller, despístete no calquera. Xa. E logo, onde vas levar ti a señora Carmen? Hecho unha sorpresa. Canto misterio. Pois sabes, neniña, eu son así un home misterioso, cheo de encantos ocultos. Iso é verdade. Tío, encanto telo ben oculto. Mulleres non teñen remedio. Ala, campións, a darlle duro. Sí, xa. E digo eu, non acabaríades antes coa axuda dun home como a min. Home, non nos viría nada mal, Eu ainda diría máis, mal non nos viría. Pois que pena, porque teño que marchar a todo Filispín. Chao, colegas. Carallo. Me cajo na penicilina. Oístes, é o aumento que vos ian dar? Importache moito, caníbal? Non, pero tampouco me importaba antes cando mo pasastes polos fuciños. Polos fuciños vouche pasar eu a fregona como non cales. O único que vai levar unha alegría é o Panfornias do cura. Xa o estou vendo chegar cun sorriso de orella a orella. Que, padre? Sacoulle algo ao arcebispo? Saqueille, sí. Pero non falara de medidas de auxilio para as parroquias. Para as parroquias, nunha situación de emerxencia, sí, iso dixo. E logo? E logo, referíase a isto. Mira, a súa eminencia deulle un extintor. A súa eminencia é un barallocas, é un... Vou guardar no inferno por dicir isto. Non, home, que para iso ten un extintor. Que gracioso. Pois sí que está a cousa mal. Este mundo está podre, cuñado. Os ricos queren acaparalo todo sen repartir nada.
Sí, viven como a marajás, facéndonos traballar aos demais. Sí, señor. Había que empezar a roubar e a matar. Non. Iso é delito animal. E só por iso xa non se pode facer. Non se pode, non. E o caso é acabar coa creatividade da xente. O mundo está cheo de crápulas indecentes, xentallas sen escrúpulos que viven de explotar os demais. Por iso hai que acabar con eles. Non, miro, o que hai que facer é ser un deles. Ah, claro. Vocación e talento natural non nos falta. Aí está. E como facemos para ser capitalistas, macaco? Pois... Sí, xa, eu podo atopar alguén seguro. Coñezo a persoa perfecta para ese anuncio. Pero meu pai é un retrógrado, é un cavernícola, un auténtico home de Neandertal. Veña, chao. Vaya vocabulario máis florido, Paula. Meu pai inspírame moito. E logo? Non ves que é un home das cavernas? Xa, pero explícate porque... Non me deixa dedicarme a cazar novos talentos. O mesmo que me fai a min Olimpia coa caza dos clientes. Os pacifistas son che moi aburridos. Non falo de usar a escopeta, Mazaroco. Falo de descubrir actores. E logo hai demanda de actores? Continuamente. Acaba de chamarme un colega. Mañá fan un casting para un anuncio. Ah, pero pros anuncios tamén fan un casting. Pois claro, Paspanciño. Hoxe todo o mundo vai de camping. E os dos anuncios tamén. Camping non. Falamos de castings. Probas para actores. Ah, o que eu dicía? Pero, a ver, pros anuncios fan un casting igual que pras películas? Igualiño. Co que me gustan a min os anuncios. E todos acaban ben, O protagonista sempre lle dan a hipoteca. Neste casting buscan un animal escénico. Alguén con forza, con dinamismo. Eu teño que eles queren. Ai, sí? Estou pensando en Raqueliña. A sobrinha do cura? Sobralle talento. É simpática de rayo. Xa, pero non é actriz. Hoxe estivo toda a mañá imitando un orangután ou algo así. Sí, calvo e con bigote. Eu eses detalles non os apreciei. Non o facía nada mal. O malo é meu pai. E Olimpia, que non quere saber nada de metela no mundo artístico. É que polos anuncios pagarán moi pouco, claro. Se te collen neste casting, son 3.000 euros seguros. E se sae ben e ten éxito, farán moitos máis. Me cojo no deterxente. E ti crees que Raqueliña... Raqueliña é a cara que están buscando, pero... Cuñado, creo que deberíamos tratar este tema con máis calma. E así imos converternos en capitalistas. Veña, vamos á miña casa. E deixades isto aquí? Vai practicando, sacarranchas. Serán elementos. O anuncio de que, Paula? Pois dunha marca de comida preparada. Un produto novo para o crecemento, para que os rapaces medren grandes e fortes. Bo, seguro que é todo química. Onde estea algo feito con estas manciñas... Non, home, é un produto de calidade. Algo que calquera lle daría ao seu fillo. Paula, eu creo que debemos apuntar a Raqueliña nese casting. Pero non o iches. Meu pai non quere saber nada. Pensa que nin eu debo dedicarme a isto. Pois sería o mellor xeito de lle demostrar que está equivocado. O problema é que o casting é mañá ás 11:30. Xa. Xa remataría o prazo para apuntarse, supoño. Pero algo se poderá facer, non? Home, podo falar cun colega para que faga unhas xestións. A ver, canto? Digamos 200 euros. Me cajo nas pausas publicitarias. Pero isto é un casting para un anuncio ou para unha película de delincuentes? Home, o prezo aínda pode variar. Ah. A eses 200 euros habería que sumarlle os 200 euros para, digamos, intermediaria. Que? Non son moitos cartos pensando en que vos ides facer negocio con este asunto. Nos, non creas, Pois eu vexo que queredes ser os representantes da nena. E non será por altruismo. Cuñado, haberá que pagar. Ui, que carallo. Veña, o último que saque os cartos se pago, Vale. 1, 2, 3, xa! Gañei! Que parviño es. Ás veces o teu talento brilla como o sol, miro. Moi ben, pois xa falo eu cos meus contactos e coa intermediaria. Estupendo, Ruliña. Ata logo. Chao. A que non sabes? Vou falar cun colega para meter a Raqueliña nun casting. Xa, papá que opina diso? O mellor é que levo 200 euros como intermediaria. Papá que opino que lle pete, tanto me ten. Non me vou andar agochando sempre. Esta vez vou dicir ben clariño. Que é o que vas dicir ben clariño? Que pola noite vou facer unha tortilla de patacas. Despois de estudar todo o día, vaime sentar de maravilla. Os libros. Papá, eu tiña unha dúbida. Simple curiosidade, Se cadra como ti es abogado? Pregunta.
É sobre a tarifa dun chantaxista. Un chantaxista? Sí, un deses que ameazan con ir cantar a policía sobre algún negocio sucio. Iso depende. Se é un delincuente pataqueiro pode pedir o 10% do negocio. Xa, é un auténtico mafioso, un criminal? Eses poden pedir o 50% ou máis. Nun negocio de 200 euros, por exemplo, o chantaxista pediría 100. Supoño. Pero iso é injusto. Claro, pero falamos dun mundo sórdido, dos peores elementos da sociedade. Os que andan neses negocios non me dan ningunha pena. Hai que ver lo que se aprende tendo un pai abogado. Xa verás, cuñado, este vai ser o golpe da nosa vida. Será, pero con 3.000 euros que é o que pagan polo anuncio, ninguén se fai capitalista, piollo. Pero iso non é máis que o principio, home. Xa, a nena poderá facer máis anuncios, é que... Como que? É que se Raqueliña ten talento como actriz, non tardará en dar o salto. Pois vai saltar que non o faga na cama, que se estraga todo o colchón. Falo do gran salto, o mundo do espectáculo, Parballán. Ademais, Raqueliña non vai quedar só nos anuncios. Despois fará series, películas... En serio? Sí, e iso non é todo, tamén ten futuro como cantante. Ai, sí, nesta familia hai moito cantante. Non, pero ela vai ser cantante das que cantan. Imagina o cuñado Raqueliña no cine, na televisión, en discos como Jennifer López e Penélope Cruz. Que ben! E nós poderemos ter os discos gratis. Non, pensa, cangallo. Os cartos das películas, do cine, dos discos serán para nós. Cada vez que alguén compre un disco ou unha película dela... ¡Clink, clink! Estará soando a nosa caixa registradora. Exactamente. Clink, clink. E sen dar pancada. E serán moitos cartos. Millóns, pero iso non é o mellor. Ai, non. Non, como os nenos non entenden destas cousas, os seus representantes quedarán con 99% do que gañe. E que opinará a vaca loura do Olimpia de todo isto? Nada, porque non lle imos contar nada. O casting é mañá ás 11:30. Haberá que levar a Raquel con moita discreción. Non me la tiro do coche metida nun saco. Pero ti és un becerro, cuñado. Haberá que sacala do bar con algunha excusa, que a levamos a dar un paseo. Pois como todo meu non era necesario mentir, que sempre queda feo. Será todo facilísimo, xa verás. Mañá, ás 11:30, comeza a nosa carreira de millonarios. Sí, imos ser capitalistas. Mónica, pregúntasme algo en inglés. Okay. What is this? A glass. Good. And what is this? A bottle. Very good. E isto, como se chama en inglés? Non temos palabras para dicilo en galego, ímolo saber en inglés. Tamén é verdade. Para min que o exame xa tes controlado. A que hora é? Mañá ás 11:30. Hola. Hola, don Nicanor. Tiña que ver a Raqueliña. É unha máquina co inglés. Ai, sí? E como se di en inglés estar Non, quero dicir que... Dice estar fartiño. Iso. Hai que ver canto inglés sabes, Olimpia. E logo que pasou? Que ninguén colabora coa parroquia, muller. Non temos un céntimo para pagar o equipo de megafonía. Que, padre? Xa está vostede choromicando, Pois polo que eu sei, vos tampouco andades moi sobrados de cartos. Nós temos plans de futuro, monseñor. O que hai que facer é prepararse. Mira, por unha vez dis algo con xeito. Raquel, preparándote é como chegarás a ser algo na vida. Non meténdote no mundo do circo, como quería facer Paula contigo. Nós imos ser capitalistas e nadar na ambulancia, me cajo nas arandelas. Nós imos ser capitalistas e nadar na ambulancia, me cajo nas arandelas. Pero te quedes con quieto. Vai, toda arriba, Raqueliña. Sí, vai ser mellor que marches, veña. Que vai facer Paula? Dicía que Raquel tiña moito talento e quería darlle clases de interpretación ou algo polo estilo. Que? Diso nada. A nena non vai andar por aí facendo ridículo. Por certo, padre, mañá terá que levar a vostede ao exame á escola de idiomas. Eu ás 11:30 estou ocupada. Moi ben. Hasta logo. A nena seguro que saca un 10 en inglés. O inglés é moi importante. O exame ás 11:30. Pasa algo? Sí, que ás 11:30 en punto é a hora de... É a hora de que? Do exame, prima. Falando de exames, que tal están hoxe as nécoras? Que teñen que ver as nécoras co exame? As nécoras alguén terá que examinalas, non? O que te digas, Antonciño. E que imos facer agora, Monicaco? Se non temos a Raquel, non temos negocio. Pois haberá que improvisar, cuñado. Xa sei.
Mañá saltamos o cura do Grelo, botamos o río cuns zapatos de cemento e levamos a nena con nós. Pero ti que queres, Godallo, matalo? O cura non se vai cabrear por tan pouca cousa. Ti... Ben, Pelouro, só temos unha opción, enredar a Nicanor. Enredalo. Claro, anda mal de cartos, non? Ofrecemos entrar no negocio. E aceptará. A xente por cartos é capaz de calquera cousa. Que mundo tan podre este. Menos mal que ainda quedamos persoas decentes. Que padre, como vai a vida, eh? Regular. Así que non anda moi ben de cartos, non? Moi ben, non. Ando fatal. Non podo estar máis desesperado. Vaya, pero non se preocupe, home. Non. Non, nos temos un problema para cada solución. Ou algo así. Se lle contamos unha maneira de pagar as facturas? Ai, sí, e como? Pedindo yo prestado a alguén? Non, eso estaría moi feo. Non, é mellor exprimir ben exprimida a súa sobrinha. Que dis? Non entendo. Podo sentar? Claro, tú senta, pero senta naquela mesa. Vale. Verá, padre, Raqueliña ten moito talento como actriz e nos queríamola levar a un casting. E convertela na nova Marisol. Non sigades por aí. Pero, que non? Pero que se lle corre? Hai que ser moi tarambaina para me vir con estes contos. Non entendeu ben, home. Vostede máis nós non imos ter que traballar. A que vai estar como unha escrava é a nena. Pero claro, burro. Raqueliña é sagrada, entendedes? Sagrada. Ademais, non quero saber nada dese negocio noxento de explotar unha pobre nena. Xa, padre, por que non subimos a miña casa e falamos do asunto con que calma? non. Se cadra algún detalliño que lle interesa coñecer. Non hai ningún detalliño neste mundo que me faga subir ao teu piso para falar desta atrapallada. Ningún. Estamos falando de centos de millóns, seguro. Claro, padre, estamos falando do mundo do espectáculo. Vaya, pois contame máis detalles. Se cadra con este negocio, podemos combater a fame no mundo. Imos converter a Raqueliña nunha artista da ortopedia. Unha artista multimedia. Iso, discos, televisión, cine. Xa, pero agora as películas de nenos son tan violentas. Son os gustos modernos, padre. Xa, home, pero podíamos facer algo tipo Marcelino Pan e Viño. O único que rima é Raqueliña Pan e Piña. Non se preocupe, sacaremos o disco de Raqueliña canta o Nadal. Cheo desas cancións tan entrañables, Iso está mellor. Xa estou vendo a Raqueliña actuando no telemaratón e recadando fondos para a fundación. Vai haber unha fundación? Claro, alma cándida. Fundación Amigos da Raqueliña por un mundo mellor. E eses amigos de Raqueliña quen serán? Pois, miro, vostede e eu. Pero será todo por un mundo mellor. Claro, imos gañar cartos a eito. E, ademais, imos desgravar de carallo. Sí, eu doulle a súa parte para que vostede faga con ela o que lle pete. Ai, un momentiño. Sí, perdóade. Sí. Non iremos dar todo iso ao preado, cura. Non te preocupes, falamos de centos de millóns. Ata as migallas son apetecibles. Xa discutiremos as condicións do contrato. Pasa, nena, pasa. Que? Moviches eses fíos? Xa falei co meu colega. Sí, non te preocupes, podes falar. Don Nicanor é de confianza. Aceptaron a Raquel no casting. Perfecto. Vai ver meu pai se sei ou non sei descubrir novos talentos. Neste casting buscan unha criatura simpática e Raquel resulta perfecta. Todo arranxado. Don Nicanor, mañá levará a Raqueliña ás 11:30 a ese casting. Non, eu non vou poder. Acaban de avisarme dun asunto urxente. Paula, levarala a ti. Eu teño que ir a clase. Vale, levarémola Miro e máis eu, Un momento. Mañá Raqueliña ten o examen de inglés a esa mesma hora. Non se preocupe, xa aprenderá inglés en Hollywood. Claro, como Antonio Banderas, que o fala como se nacese no mesmísimo Perú. La cuñado, vai sacando un pouco de champán. Imos celebralo por adiantado, Iso, ven. Pois non sei. Todo isto estará ben. Veña, padre, o importante é a felicidade da nena. Xa, pero é que Raqueliña quería facer o examen de inglés. Xa. Ela dio porque non a deixábamos escoller. Pero por dentro é unha artista, un animal escénico. Vai ser unha mina de ouro. Tens razón. O importante é que Raqueliña sexa feliz. Sí, señor. Veña. Pero apura, cuñado. Sí, e mañá, despois de triunfar, xa lle podemos dicir a miña nai que nos prepare o cabrito. Señora Carme, mañá ás 10 veño recollela, imos xuntos para lá. Ás 10 en punto, Tranqui, que non vai perder esa oportunidade. Se todo sai ben, xa me pode ir convidando a unha paparota. Anda ben, que che prepara algo para merendar. Ai.
Por certo, señora Carme, o cabretiño ese xa ten nome. Sí, chamase Matías. Matías? Como meu primo. Que? Vas tranquila, Pacholiña? A medias, é un exame difícil. Seguro que aprobas, estudaches moito. Pois a ver se ven meu tío, porque non chegamos. Sí, está atrasándose algo. O cura avisounos de que non a podía levar. Ai, non? Ímola levar Antón e máis eu. Pero así, voluntariamente. Pois claro, nós sempre estamos dispostos a calquera cousa. E iso non fai falta que o xure. Hola, que, parruliña? Marchamos? Tamén podo ir eu só, Diso nada, tes que ir acompañada de algún adúltero. Un adulto, cuñado. Podemos ir os dous. Pois veña, Miro, se a vas levar, leva. Es emparvadas, Non te preocupes, prima, acompaño eu, para que quedes máis tranquila, Ui, sí, tranquilísima. A la veña que xa é hora. Sorte, Pacholiña. Goodbye, have a nice day. Thank you. A la Raquel, apura. Pero a escola de idiomas está por ali. Será repoludo o microbio ese? Xa, pero nós imos coller un atallo, Ei, ten razón a nena. A escola de idiomas está nesa dirección. E xa que sabes tamén onde está, porque non te vas matricular de Parvirolesto, tiño, que se che dá de maravilla, Vale. Move o cu, pulga. Xa chegamos, Conguito. Pero isto non é escola de idiomas. Ui, este é un sitio moito mellor. E valo pasar moi ben. A que si, cuñado? Sí, e vanche facer unhas probas para ser actriz. Pero eu non quero ser actriz. Eu quero facer o exame. Ti és unha repugnanta. Que nena quere facer un exame? A ver. Sí. Sí, señor Gutiérrez, claro. É que estou facendo unhas xestións, pero agora mesmo marcho para aí. Ajá. Adeus, señor Gutiérrez. Que pasa, miñote? Non pasa nada, teño que ir ao banco, pero ti quedas con Raqueliña, Teño que quedar con este elemento. E que faga todo o que lle manden no casting. Vale, non te preocupes. Raqueliña, a triunfare! Vostede ven polo do casting? Sí, chámome Ramiro Pereira. E ela é Raqueliña. Ajá, vayan pasando que imos empezar. Veña. Tome, botelle un ollo guión. Fixos algo tarde, señora Carmen. Espero que cheguemos a tempo. Veña. Vou por Matías. Mónica, aínda non volveu Miro? Nin Raquel, moito dura ese exame. Xa. Pedro, que? Non tes moi boa cara, É pola miña filla. Con tanto teatro e tanta parvada non se centra nos exames. Tranquilo, home, a túa filla ten moito talento. Se cadra non tardas moito en descubrilo, Que queres dicir? Nada, home, nada. Sí, señora Carme. Agora mesmo poño. A ver se chego a tempo. Veña, Deus. Mónica, pon a tele rápido. E logo? Van informar dun casting que houbo pola mañá. Un casting? Non sabía que che interesasen esas cousas, prima. Este sí. Ah, pois alégrome. Se cadra levas unha sorpresa moi agradable, E ti que sabes? Nada. A ver que día a tele. Seguro que moitos de vostedes sentirán curiosidade por saber como se elixen os protagonistas dos anuncios. Pois ben, esta mañán puidemos asistir a un casting para unha marca de alimentos destinados a uns consumidores moi especiais. Ao principio todo o mundo estaba nervioso, pero ao final houve dous gañadores, a señora Carme e o seu cabrito Matías, un animalito simpático e cheo de enerxía, as virtudes que buscaba a marca anunciante. Pois sí que é feitiño, señora Carme? Claro que é feitiño. Mirade por aí. Sabías algo? Algo sabías, sí? Pois o cabrito Matías será o protagonista da importante campaña publicitaria dun alimento para animais. E para que vexan que as estrelas son iguais en todas as partes, os actores deste casting tamén teñen as súas propias limusinas. Pero que carallo pasou aí? Parece que non te alegras pola señora Carme, Antón. Sí, claro, pero é unha sorpresa. Por certo, como sempre ten que haber algún desaprensivo, vexan a increíble anécdota que aconteceu neste mesmo casting.
que a nena come, vecho pobre engorda que dá gusto. Gracias ás vitaminas deste alimento non paran todo o día. Dá gusto vela. Raqueliña. O alimento dos campións. Come, come. Era Miro. E a nena era pobre de Raqueliña. Para min que sí. Eu dese tolo esperaba calquera cousa, pero isto... É increíble, inaudito, é inaudito. Ese camándola de Miro pasouse. Pero ti non estabas con el. Eu non. Eu deixei-nos na porta da escola de idiomas e marchei para o banco. Se chego a sabelo, pobre Raqueliña. Hola. Ai, Raqueliña, pobriña, que che fixeron? Mira, obrigoume a ir a un casting para animais. Non escolleron e aínda quere protestar a lagarta. Ti és un infanticida, Miro. Un criminal. Todo iso que fixaches está no Código Penal. Eu non tiven a culpa. Cuñado, non queiras xustificar o injustificable. Antón era quen dirixía todo. Antón? Si, él argallou todo isto para sermos ricos capitalistas. E agora non digades que todo isto ten unha explicación, porque non a ten. Non. Por que non nos tomamos con sentido do humor? Só vos dous podíades facer unha cousa así. Dous non éramos, abogado, éramos máis. Que? Como foi todo? Estamos coa boca aberta despois de ver a Raqueliña na tele. Foi todo un éxito. Xa sabía eu que iades quedar coa boca aberta. Seguro que lle deron o papel, non si? Para que logo digades que non sei descubrir unha estrela. Perdón, Pauliña, ti que tes que ver con todo isto? Eu, todo. Sí, todo o mérito é dela. Para que logo digas que non teño ollo para descubrir novos talentos. Pasou algo? Levaches a Raqueliña a un casting para animais. Como para animais? Buscaban unha cría simpática, alegre, desperta. Unha cría de animal, un canciño, un cabrito. De animal? Referíanse a iso cando dicían unha cría. É a vergoña da familia. Isto é increíble. A nena traumatizada e aínda por riba perdeu o exame de inglés. Sí, pero esta trangallada non está nada mal. Hola. A ver como lle explicades agora a seu tío. Hola, padre. Cando saiba o que está pasando aquí, vaise poñer contentísimo. Falas do casting? Que? Xa temos un artista na familia? Pero, padre, vostede tamén sabe iso. É logo. Eu son o manager da nena. É un animal... Sí. Ai, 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 traboume esta cabra do nabo. Ui, é que estes animaliños comen de todo. De animaliños nada, son unhas bicharracas moi reviradas. Veña, a muxir, que non son búfalos. Oi, pois esta está me mirando con cara de ferreiro. Boas non deben ser cando o demo era un macho caprino. Alala, ide rematando, que logo toca cepillalas. Cepillalas tamén? Pero teño pinta de perruqueiro ou que? A ver se cepillo eu algún cabrito que hai por aí. Non te podo deixar só, todo pola túa culpa, torgallo. A única culpa foi deixarme rodar por ti, Bilurico. Quen dixo, imos explotar a nena para sermos millonarios capitalistas. Estás endemoniado. Pois vostede ven que quería ser o meu socio, sotanas. Queredes calar? Cala ti, completista. Iso, podías ir buscar talentos ao Machu Picchu. Ni si que es Machu Picchu, miñoca. Que pasa, home, que pasa? Que pasa, pelouro? Que pasa? Pero que faz? Que faz, cuñado? Prepara, non vaya.